bibliotecas con algo moi importante. Non é tan importante saber datos, para iso están as bibliotecas. O que é importante é crear, ter curiosidade e saber utilizar as fontes de información. Saber utilizar as bibliotecas. Saber utilizar os libros. Non é tan importante saber cal é a obra que fixo Xaveriño Alcalá, que hasta o último, calqueira escritor galego, ou saber a tabla periódica, ou saber as valencias. Pero por qué? É máis importante saber que é un átomo. É saber cando apareceu o mundo. Son outras cousas. Os datos, para iso están os libros. O que hai que saber é buscalo. Temos que estimular conceptos claros, entender o mundo que nos rodea e saber buscar información cando precisamos esa información. Dame a impresión de que está todo enfocado xusto para que non se debe. Que memorizar. Cando eso xa está nos libros. Claro, hai que saber utilizar as fontes de información moi ben. Hai que entender que vale e que non vale, canto vale. Hai que saber analizar críticamente as cousas, analizar críticamente as novas. Isto é o que hai que traballar. Saber utilizar as bibliotecas e saber utilizar a información que delas está dunha forma crítica. E a min pareceme que aquí está na clave do ensino e a clave dunha sociedade xusta.